acabamos de chegar ao sitio no que vai ser o acto de entrega de premios da cultura galega e na tarxeta que marcaba o meu sitio, mirad o que fan. As tanxos estuveron ensaiando porque van a actuar e escribir unha notita. Van, queremos ter tanxos. Para a cuarta tanxuqueira con moito amor. Bueno, logo pon aí unhas chorradas que non vou ler. Todo o equipo estamos moi orgullosos e moi agradecidos de traballar en Galicia e en galego, pero non só pos galegos e galegas, senón pois po resto do mundo, según aquí, ou polo menos pois pa moitas partes de fora de Galicia, e iso pois enorgullécenos un montón. Dicíanme antes as tanxugueiras, que eu tamén o penso un pouco, que tanto elas como a min este ano estamos ata na sopa. E, bueno, nós contentísimas. Queremos aproveitar este momento pois para darlle ese empurrón á lingua pois a través da música ou a través dos nosos vídeos, en concreto que o digo eu. Bueno, pero tamén creo que, ademais de tanxugueiras ou de digo eu, está sendo un moi bon momento para a cultura galega. Hai moita cultura que consumir, así que animo-vos a que vos sumedes á cultura galega. No meu caso tamén vos animo sempre a sumarvos ao galego, que a nós non para de traernos alegrías. Moitas grazas.